A Asociación Amicos estreou esta mañá unha exposición de arte reciclado no Centro Social de Boiro. Está composta por unhas 15 obras realizadas polos propios usuarios da entidade durante un taller de expresión artística. Este ano as pezas feitas con materiais de todo tipo, de plásticos a cartóns ou cunchas, gardan todas elas relación co Camiño de Santiago, con motivo do ano xacobeo. Con motivo do ano xacobeo, nos fusionamos o espírito ecolóxico e creativo e xurdimos esta exposición con obras sobre o Camiño de Santiago, con obras de reciclaxes. A colección é moi variada, está composta por obras que van desde o símbolo do Camiño de Santiago, a Universidade do Camiño e as experiencias que hai polo Camiño. Me encantó cartones con plástico y de plástico lo iba reciclando, lo pintamos y hicimos muchos marcos, le quitamos los tapones y eso. O acto inaugural da exposición contou tamén coa presenza do alcalde, Xosé Ramón Romero, quen destacou a alta calidade dos traballos. Parabéns á Asociación Amicos pola labor que está facendo, non só na integración dos rapaces, sino tamén no tema ecolóxico e no reciclaxe, que están facendo unha boa labor e que ven, non? Que utilizar eses elementos de reciclaxe pois, para ter unha temática do Camiño de Santiago, poñer tamén o Camiño de Santiago en valor neste ano xacobeo. A mostra, que poderá visitarse ata o vindeiro domingo 25 de xullo, vai acompañada tamén dun obradoiro para nenos de entre 4 e 16 anos. Desenvolverase todas as mañás, de 11 a 1. Os interesados poden inscribirse mandando un correo a hola@amicos.org.